Remata a ponte de decembro e o aumento de tráfico de viaxeiros deixase notar nas estacións de tren e aeroportos de Galicia. Tamén nas estradas, e desta volta os condutores teñen que extremar especialmente as precaucións no medio dun temporal de vento e chuvia. Conmoción en Palas de Rei. Unha muller de 51 anos faleceu no incendio desta vivenda e outros 5 familiares están feridos. O lume orixinouse na decoración de Nadal que estaba colocada na entrada da casa. A vítima chegara a Palas de Rei desde Ecuador hai 10 días para visitar a familia. En este telexornal imos recuperar unha das imaxes do día, o rezo á Inmaculada Concepción presidido polo Papa León XIV en Roma, diante da Embaixada Española ante a Santa Sé. O Santo Pai deixa San Pedro para axeonllarse diante da Virxe e ofrecerlle unha ofrenda floral. Boas noites. Operación retorno da Ponte da Inmaculada con intensidade circulatoria e temporal en toda a comunidade. Hora de volver á casa logo de 3 días de lecer con moito axetreo nestas últimas horas en aeroportos, en estradas e en estación de tren como a esa, Patricia. Sí, vimos moitísimo movimento de viaxeiros e de maletas en estacións como esta de Ourense, sobre todo nas últimas horas, porque a maioría dos viaxeiros que tiveron a sorte de aproveitar a ponte comentábanos que collían os últimos trens do día para alargala a máximo posible. Ademais, hoxe viaxar, houve máis posibilidades de viaxar porque Renfe neste corredor entre Galicia e Madrid puxo 2 trens a maiores dos que circulan habitualmente. Isto fixo que aumentaran en 1.200 as prazas. Viaxan cheos estes trens nun corredor con moitísima demanda. Basta un dato para comprendelo. Este ano Renfe puxo 50.000 prazas disponibles para esta ponte entre Galicia e Madrid, e son o dobre que as do ano pasado. Venimos de Madrid y bueno, pasando lo que son los típicos días de Navidad, aquí. Y ahora, mañana de vuelta a la rutina y a trabajar, como siempre. Sí, no último tren, hai que aproveitar o último momento. Chejaba bastante, sí. O seguinte que saía creo que estaba cheo, me comentaron na estación. Pero sí, hai bastante xente. Tren nas estradas, ata esta medianoite está activa a operación especial de tráfico con moita circulación dos que volven de pasar esta ponte festiva. Desta hora, imaxes da entrada da Coruña pola avenida de Alfonso Molina. Como ven, agora mesmo o tráfico é fluido, gaña intensidade, pero circulase con relativa normalidade. E da Coruña a Vigo, así está o tráfico na ponte de Rande. Tamén intensidade de tráfico, vemos que hai moita circulación de vehículos, pero non hai problemas para entrar na cidade olívica. As estacións de servizo viviron un dos días de máis movimento grazas a todos estes vehículos que van e veñen dos seus destinos de orixe. Hoxe foron un punto de encontro de milleiros de viaxeiros na súa volta a casa tras a ponte. As vías galegas viviron hoxe unha xornada de máxima actividade. Tocaba emprender o camiño de regreso á casa. Ahora vamos a Bilbao, sí. 6 horas e media máis ou menos. As estacións de servizo nun dos seus días de máis traballo foron o escenario perfecto para estirar as pernas e repoñer forzas. Nunha viaxe longa por estrada como a desta ponte é moi importante parar e descansar. Unha pausa que serve tanto para relaxarnos como tamén para revivir esas vivencias destes días. De feito, hoxe as estacións de servizo son un auténtico fervedoiro de historias que veñen e que van. Pues nos quedamos, pues eso, con los días que pasamos con los amigos y viendo sitios que algunos ya conocíamos y otros que no. Lo que se trata de ir conociendo poco a poco los distintos sitios de España, en este caso de Galicia. Sanxenxo, Pontevedra, Vigo, La Toja. También nos hemos acercado un poquito a la zona de Valença. Pero despois da ponte, toca volver á casa. Pois sí, Asturias. A ponte comézase con ilusión e a volta a casa con melancolía. O mellor é pensar que xa falta menos para a seguinte. Tamén os aeroportos foron hoxe lugar de destino para milleiros de galegos que voltan da ponte e outros tantos turistas que voltan aos seus lugares de orixe despois de visitar o país. Entre o venres e hoxe luns operaron 350 voos en Galicia. Na Lavacolla hubo 152, mentres que a Coruña rexistrou 103 operacións e Vigo 95. Unha operación retorno marcada polo tempo. Case toda Galicia está en alerta por fenómenos costeiros, vento e chuvias. Logo dun día escaso de tregua, o temporal volve e con moita forza, Xoel.
E por iso, Pablo, compre extremar todas as precaucións, evitando, por exemplo, achegarse a puntos do litoral, evitando especialmente diques rompentes e tamén paseos marítimos. As autoridades recomendan, ademais, extremar as medidas de seguridade no caso de realizar calquera actividade no mar e comprobar tamén o estado dos amarres e dos cabos das embarcacións. Para hoxe e para mañá hai activos avisos por vento en prácticamente toda a nosa comunidade, por refachos que poderán chegar a superar os 80 km por hora. O refacho máximo registrado hoxe, por exemplo, segundo as estacións de Meteo Galicia, foi de 122 km por hora en Vimianzo. Tamén superaron os 90, por exemplo, na provincia de Lugo, en Abadín e tamén en Muras. A situación, como dicimos, vai nos acompañar tamén durante a xornada de mañá, á espera de que a partir do mércores mellore a situación. Grazas, Xoel. Máis asuntos. O sector porcino galego pide máis medidas de control do xabaril para evitar que entre a pesta africana. De momento, os positivos seguen limitados a Cataluña, pero os efectos económicos nótanse xa en toda España. Os produtores galegos falan de perdas millonarias porque os prezos estanlles baixando. O sector en Galicia mira con preocupación a Cataluña. Coinciden en que a forma de evitar que entre un foco é controlando o xabarín, sobre todo nas zonas próximas ás cidades onde se poden contaxiar ao comer de contedores. Entendemos que ahora mismo hai un problema tremendo co xabarín. Creemos que a forma de impedir que entre un foco de peste en Galicia é o control do xabarín. Parecenos urxente. Con ese obxectivo, reúnense mañá a Consellería de Medio Ambiente e os cazadores. Crearán un grupo de traballo tamén coa FEGAM, os sindicatos agrarios ou a Garda Civil. A Xunta vai propoñer bonificacións para os cazadores que superen a cota de capturas de xabarís, priorizando as zonas con granxas. Medidas como a bonificación de tasas, como distintas modalidades de caza e todas aquelas que queira propor o sector. Escoitaremos, analizaremos e seguiremos traballando neste control do xabarí. O sector fala dun impacto brutal dende que apareceu o foco en Cataluña. Perderon 1,5 millón de euros nunha semana pola baixada dos prezos, sumado a que países como Xapón cancelaron os pedidos. Desde Galicia hai exportacións directas a Xapón. Hai varias industrias que exportan directamente. E tamén hai grandes matadeiros portugueses que abastecense de porco galego que tamén exportan a Xapón. Están moi pendentes das negociacións do Ministerio para reabrir mercados e nas granxas reforzaron as medidas de bioseguridade. A crónica de política nacional segue marcada polos casos de presunto acoso sexual en Moncloa. Casos que lle custan o posto a outro alto cargo de Pedro Sánchez. Cesan a man dereita de Francisco Salazar. Segundo as vítimas, Antonio Hernández actuaba como protector e cómplice. O Goberno pide desculpas. Un menos estreitase o círculo, escribe o PP nas súas redes sociais. Os de Feijóo apuntan a responsabilidade de Pedro Sánchez no caso Salazar, o seu ex-asesor denunciado por acoso. El feminismo de pancarta de Sánchez se ha caído y se le han visto todas las vergüenzas. Las víctimas no merecen que el sanchismo tape e esconda este escándalo. Os populares levarán a Salazar ao Senado, pero o presidente do Goberno apúrase en levantar un cortalumes que lle permita bloquear esa polémica canto antes. E acaba de cesar a este home, Antonio Hernández, a man dereita de Francisco Salazar en Moncloa. As vítimas sosteñen que foi o seu cómplice e encubridor. Y pedimos disculpas, especialmente disculpas a las víctimas, que creo que también es importante y sobre todo trasladarles a ella nuestro apoyo y nuestro respaldo hasta las últimas consecuencias. Pero as mulleres do partido queren máis, piden unha transformación feminista profunda e o fin da protección aos agresores. 3 cargos parlamentarios, entre eles a galega Carmela Silva, advirten que as contradicións entre o que se fai e o que se di debilitan a credibilidade. A caída de Hernández tamén lle afectará ao seu posto na executiva do PSOE en Andalucía, onde era responsable de datos. O Partido Popular sería a forza máis votada en España se houbera hoxe eleccións, segundo unha enquisa de intención de voto de 40DB. É a primeira que se publica despois da entrada en prisión de José Luis Ábalos e Coldo García. Os populares obterían o 31% dos apoios segundo esta enquisa de 40DB, mentres que, esta non é a información, esta é a información que queríamos ofrecerlles. Os populares, como dicíamos, obterían o 31% dos apoios, 3 puntos por riba do PSOE, que quedaría nun 27%. A terceira posición sería para Vox, en cor verde, cun 17%. Sumar segue baixando ata o 5,7%. Podemos obtería un 3,7% e se acabou la fiesta un 2,3%. Entre PP e Vox suman un 48% dos votos, fronte a un 37% do bloque
Unidade da Esquerda. Nesta enquisa, o BNG aparece agrupado cos partidos, cos outros que facilitaron a investidura: Junts, Esquerra, Bildu, PNV e Coalición Canaria. Entre todos, un 6,5% dos votos. España queda soa en materia de inmigración. O ministro Marlaska foi o único en rexeitar o novo regulamento da política migratoria aprobado hoxe pola Unión Europea. Os 27 apostan por unha liña máis estricta cas deportacións e as reubicacións, María. A proposta inicial de reubicar 30.000 migrantes ao ano queda en 21.000 e as axudas baixan de 600 a 420 millóns de euros. España lamenta o recorte e o ministro Grande Marlaska advirte de que a solidariedade non pode ser un regateo de cifras. Ademais, os 27 dan luz verde a acelerar deportacións mediante centros de retorno en terceiros países, seguindo así o modelo impulsado por Italia. Tamén aproban unha lista ampliada de países de orixe seguros, entre eles Marrocos, Túnez, a India, Bangladesh ou Colombia, estados aos que se poderá devolver migrantes con máis rapidez ao considerarse que non corren risco grave, o que tamén axiliza a denegación de asilo. O pacto migratorio comezará a aplicarse en xuño do ano que ven. Unha política migratoria cuestionada por Donald Trump, o que Europa lle acaba de lanzar unha mensaxe directa, María. Sí, o presidente do Consello Europeo, Antonio Costa, é tallante. A Unión Europea non aceptará ameazas nin interferencias na súa vida política interna. A resposta chega despois de que o goberno de Trump publicase a súa nova estrategia de seguridade nacional, un documento no que alerta do suposto risco de colapso da civilización europea, cuestionando as políticas migratorias da Unión. Costa lembra que Europa toma as súas propias decisións e que entre aliados debe haber respeto mutuo. Precisamente esas dúbidas que esperta o texto de paz acordado en Washington centraron a visita de hoxe de Zelensky a Londres. Na capital británica, Reino Unido, Francia e Alemanha arrouparon o líder ucraíno, María. Foi un encontro máis simbólico que determinante para o futuro de Ucraína, pero os tres líderes europeos, Starmer, Merz e Macron, lanzaron unha mensaxe de apoio unánime a Zelensky, salientando que só respaldarán un acordo que sexa forte, duradeiro e que respecte a integridade territorial de Ucraína. E fronte ás presións de Trump para que Zelensky acepte o acordo, os líderes europeos, en especial o canciller Merz, amosáronse escépticos con algúns puntos da proposta dos Estados Unidos, e a Unión Europea quere ter un papel máis relevante nestas negociacións e reclama garantías de seguridade máis sólidas das que plantexa Washington, porque din o destino de Ucraína e tamén o destino de Europa. Volodymyr Zelensky viaxou a Londres tras fracasar as conversas coa delegación estadounidense para negociar un plan de paz. Despois das críticas de Donald Trump, que o acusou de non estar preparado para acabar a guerra, o presidente ucraíno recibiu o apoio dos seus principais aliados europeos, o Reino Unido, Alemaña e Francia, escépticos tamén coa proposta estadounidense. O punto máis conflictivo está na cuestión territorial, na cesión de territorios no Donbás que reclama Vladimir Putin. Starmer, Merz e Macron din que non van presionar a Zelensky para que acepte un acordo que consideran claramente favorable a Moscú. E admiten que o destino de Ucraína é o destino de Europa, polo que reclaman un papel máis importante nas negociacións do plan de paz. O obxectivo é lograr aliñar posicións con Donald Trump para facer unha fronte común Ucraína-Europa-Estados Unidos fronte a Rusia. Un escudo que consideran necesario para a Ucraína, para os europeos e din tamén para a seguridade colectiva. De volta en Galicia, unha muller de 51 anos perdeu a vida hoxe no incendio dunha casa en Palas de Rei. Outras 5 persoas foron trasladadas ao hospital por inhalación de fume. Os bombeiros creen que o lume puido orixinarse nos adornos de Nadal que tiñan na parte baixa da casa. Desolación na aldea da Graña por este incendio do que daba aviso un dos afectados pasadas as 6 da mañá. Chegar o médico forense ditaminou que a persoa que estaba falecida, polo que pode parecer que o incendio se pode provocar por adornos navideños que tiñan enchufados na parte de baixo da casa, non nun porche. O lume orixinouse na parte baixa da casa nun soportal de madeira pechado que utilizaba a familia como sala e onde colocaron adornos de Nadal. Tiñan adornos navideños, tiñan un sofá, tiñan moita acumulación de combustible na parte de baixo da casa.
Unha vez que plantou o lume na parte de abaixo, deu entrado no porche, entrou por un cristal dunha porta para dentro da cociña da cociña de casa e inundou toda o que é a parte da vivenda. A vítima de 51 anos acababa de chegar de Ecuador para pasar as vacacións de Nadal na casa da súa nai, que é unha das 5 persoas que resultaron ademais afectadas polo fume, o que obrigou o seu traslado ao Hospital Universitario Lucus Augusti. Eles estaban nas habitacións que tiñan salidas máis preto, non, da salida do que as habitacións da que estaban. Ela, por desgracia, estaba na habitación que era a última que estaba na casa. Unha triste nova coa que espertaban na aldea da Graña. Esto no es grato para nadie realmente, y más una familia que lo queremos como si fuera de nuestra familia. Polo que seguen moi pendentes de evolución do resto da familia. Unha muller ingresada no clínico de Santiago porque lle quedou a man atrapada nunha máquina de facer chourizos. Foi nunha vivenda de Reboredo, en Silleda. Os bombeiros tentaron liberala, pero non puideron completar a operación no lugar e trasladaron a muller nunha ambulancia ao hospital. En Tenerife, 4 persoas morreron tras ser arrastrados por un golpe de mar. Outra das feridas segue ingresada e continúa a búsqueda dun quinto desaparecido. 4 persoas morreron no sur de Tenerife a consecuencia dun golpe de mar. 3 das vítimas, 2 homes e unha muller, morreron afogadas na tarde do domingo despois de caer á auga. A cuarta vítima, outra muller, morreu esta mañá no hospital ao que foi trasladada en estado crítico despois de ser rescatada do mar en parada cardiorrespiratoria. Varias persoas máis que foron arrastradas polas ondas puideron saír da auga polos seus propios medios ou coa axuda dos equipos de rescate. Unha delas, unha muller de 39 anos, foi evacuada a un centro hospitalario da illa Tinerfeña cun traumatismo moderado. Segundo o Goberno de Canarias, arestora continúa a busca dunha persoa desaparecida. Esperemos que hoy los medios aéreos que se han vuelto a incorporar y marítimos y terrestres, ¿no?, podamos encontrar a ese cuerpo y por supuesto las condolencias a toda la familia, ¿no? Sabemos también el sufrimiento que estarán pasando en estos momentos y del municipio de Santiago del Teide también nos queremos solidarizar con ellos. O suceso ocorreu nunha piscina natural na zona do acantilado dos Xigantes no concello de Santiago del Teide, que levaba varios días precintada polo temporal marítimo. Un home morreu e 7 parentes seus quedaron feridos nun accidente de tráfico na localidade oscense de Viescas. A familia, procedente de Vizcaya, viaxaba en 2 coches. O que ia adiante bateu de fronte contra outro turismo e saiu rebotado contra o segundo. O falecido é o conductor do primeiro vehículo, un home de 38 anos. Entre os feridos hai 3 menores de idade, un deles un bebé de tan só 1 ano. Hoxe España tivo un protagonismo especial no rezo que todos os anos o Papa realiza a Inmaculada en Roma. O Papa León XIV non fallou a esta tradición na que a embaixada ante a Santa Sé é parte esencial do escenario, Javier. Sí, a homenaxe á Inmaculada ten lugar aquí todos os anos, a escasos metros da Embaixada de España, que é a delegación diplomática máis antiga do mundo. De feito, estaba presente a embaixadora Isabel Cela, que nesta ocasión sí que non saudou, non puido saudar o pontífice como si acontecera outras veces. O Papa León, polo seu lado, sí que dedicou un pouco de tempo a estar con os fieis, porque esta é unha das poucas ocasións nas que o pontífice sae do Vaticano para estar na zona bella de Roma, para estar coa xente. Neste caso, para homenaxear a Inmaculada, a Virxe, a quen lle pediu paz no mundo e que o mundo sexa capaz de afrontar os cambios ante os que o Papa dixo que hai moita impreparación e por iso pediu axuda a Virxe para afrontar estes cambios e para que haxa paz no mundo. Grazas, Javier. Despois dunha crítica da restauración e tras un novo arranxo, a Virxe da Macarena volve a estar exposta. Aquí vemos a imaxe de antes, esta tal a primeira restauración e esta última é a da última restauración. Unha multitude agardou durante horas e horas en ringleiras kilométricas para contemplarse a Virxe recuperara a súa imaxe tradicional. Houve momentos de verdadeira emoción. Agora sí, os fieis coinciden en que a Macarena regresou e volve a ser a mesma que levan venerando desde o século XVII. As orixes do xogo do amigo invisible atópanse, segundo a teoría, a que se atenda nas lendas nórdicas ou na Venezuela de hai un século. E hai quen se remonta ao tempo dos romanos. En todo caso, nos últimos anos, semella que son moitos os que decidiron recuperar o amigo invisible, xa sexan familia, nun grupo de amigos ou no traballo. Pensar diante dun escaparate.
pensas na persona que che toca regalar e, a ver, faz o que podes. E pensar diante dun escaparate exercendo de amigo invisible de alguén. Home, que ao final depende de quen che toque. Sempre era todo benvido. Dubidar forma parte de ser amigo invisible, un xogo que semella moi vivo. Eu vou xogar no colexio con as compañeiras. Sí que é verdade que está de moda. Podemos dicir que sí, que levamos 3 ou 4 anos facendo. Desde que empecé a traballar, sempre na oficina, sempre había un amigo invisible. Certo é que se tes que facer moitos regalos está ben. Pois un límite pequeno e todo o mundo ten... O aforro non é a única aprendizaxe do amigo invisible. Cada un ten que sacar un nome, teñen que aprender a agardar o segredo, que costalles bastante traballo. Unha das teorías sitúa a orixe do amigo invisible en Suecia, relacionano ca tradición de petar nunha porta e deixar os agasallos, como sentíndose elfos. Non creo. Non, porque ao final xa sabes que anche regalos e ao final pouco amigo invisible acaba sendo. O fin e o cabo sempre ten o valor do detalle. Por os cartos que pos tampouco non va a ser ninguna maravilla. Pero bueno, oye, hai xente que ten moito ingenio e currase as cousas. É outra forma de maxia, aínda que haxa quen só queira agardar pola maxia dos Reis Magos. Decembro tamén pode ser un bo mes para poñer o traxe de baño aquí en Galicia. Un baño no mar non apetece moito, pero sin as augas termais que proliferan na nosa comunidade, especialmente na provincia de Ourense. Durante esta ponte foron un auténtico reclamo. Só falta a neve nos piñeiros para teletransportarnos á típica paisaxe nórdica, co vapor saindo da auga e a placidez reflectida nas caras. Relajada, moi ben, a sensación é moi boa, claro. Moi ben, relájame moito e deixame moi tranquilo, sí. Nas termas de Prexigueiro a auga oscila entre os 36 e os 40 graus, unha temperatura ideal para contrastar co frío exterior. Canto máis frío é o mellor, sí. En verano a min non me atrevería, en verano. Aquí non fai frío, se sumerge. O que pasa é que hai que estar, hai que saber alternar, É dicir, estar acostado ou sentarse. É recomendable facer un choque térmico con auga fría entre poza e poza. Bueno, non lo levo moi ben, pero hai que facelo. De vez en cando está ben tamén, sí. Ata a molesta chuvia aquí é ben recibida. Notas a sensación da agua así fría da chuvia, pero ti como estás dentro, pois incluso se agradece, non molesta. Ao longo da ponte foron moitos os que optaron pola escapada termal. Máis xente de Galicia, máis que outros anos. O motivo porque é unha ponte máis pequena, máis curta, entonces temos máis xente daqui de Galicia, a zona de Coruña, Santiago, Lugo. De paso, aproveitan as propiedades terapéuticas das termas naturais. A película Sirat de Oliver Laxe acaba de ser nominada aos Globos de Ouro en dúas categorías, mellor película estranxeira e mellor banda sonora. A cinta do director galego é unha das favoritas nestes premios que son unha antesala dos Óscar. O último recoñecemento para este filme chegou da prestixiosa revista estadounidense New Yorker. Os seus críticos din que Sirat é a mellor película do ano. Cualifícana de desgarradora e estimulante. Estamos en plena época de grandes migracións no mundo animal. A última que os científicos puideron probar é a da balea franca do Atlántico Norte. Un exemplar saíu de Irlanda e chegou ás costas de Boston, nos Estados Unidos, despois de 4.800 kilómetros, nada menos. Chamanlle franca porque son lentas e viaxan moi preto da superficie, o que facía delas unha peza franca, fácil de cazar para os baleeiros. Tanto que apenas quedan 400 exemplares. Viven ata 100 anos e acadan sen problemas aos 14 metros. Esta sería case de tamaño real. Xa ven o que ocupa na nosa pantalla. Con ela marchamos. Ata mañá. Boa noite.